Imos preparar biodiesel partindo de aceite de cociña novo usado. Importante que esté seco e perfectamente filtrado. Alcohol de queimar ou metanol puro. Hidróxido sódico que disolvemos en metanol. O hidróxido sódico en metanol tarda máis en disolverse que en auga. Pódese disolver agitando no agitador magnético. Pasamos o aceite, 100 ml, o matrácer Lenmeyer, donde se vai realizar a reacción. Emborcamos a mestura alcohólica sobre o aceite, arrastramos a xosa que quedou sin disolver perfectamente, acaba de disolverse ahora ao reaccionar, introducimos a barra agitadora e poñémolo sobre a placa calefactora. A reacción que está producindo é unha reacción de transesterificación. Está agitando durante unha hora a temperatura constante de 55 grados. Con ese termómetro, pues, controlamos a temperatura. Retirámoslo da placa e deixámoslo en repouso durante 12 horas. Aquí temos a mestura biodiesel-glicerina, despois de estar reposando unha noite. A fase máis densa está abaixo é a glicerina e a fase menos densa está arriba é o biodiesel. Aproximadamente as cantidades son de biodiesel 100 ml e de glicerina 20 ml. A cantidad que pesamos de xosa eran 0,36 gramos. Agora separamos as dúas fases decantando. Separamos o biodiesel. No fondo do Erlenmeyer queda a glicerina. Este biodiesel que preparamos podemos utilizar para combustión en calqueira motor que sexa diésel.